Con este acto, Pontevedra sumouse esta mañá ás concentracións convocadas en toda España en apoio e respaldo aos policías despregados en Cataluña. Os presentes quixeron poñer en valor o traballo de todas as forzas e corpos de seguridade do Estado tras as escenas vividas nos últimos días. Uns feitos que provocaron xa que máis dun centenar de policías tiveran que ser atendidos polos servizos médicos e incluso que un compañeiro da UIP de Vigo estea ingresado en estado grave na unidade de cuidados intensivos. Ese gesto de reconocimiento es necesario después de las escenas de violencia vividas en las calles de Barcelona y otras ciudades la semana pasada, en la que grupos perfectamente organizados y coordinados pusieron en marcha una estrategia de terrorismo callejero que buscaba, por los medios y tácticas que se emplearon, la muerte de algún policía nacional. No manifesto, os membros dos sindicatos policiais pedíronlle ao Goberno central máis contundencia e exixíronlle ao Ministerio de Interior reforzos humanos inmediatos. Reclamamos el empleo de materiales imprescindibles en orden público que ya tenemos, como el camión de agua, tanquetas o vehículos MBR. Demandamos jornadas laborales que no sean de tanta duración. Reivindicamos el envío de uniformidad para reponer las prendas destrozadas en los incidentes. Pedimos condecoraciones, que por razones políticas se evita dar en otras ocasiones en lo que solo puede entenderse como un desprecio a nuestro cuerpo. Os presentes nesta concentración manifestaron o seu orgullo do traballo incansable das forzas e corpos de seguridade e pedíronlle á Fiscalía Xeral do Estado maior implicación e contundencia ante o que eles mesmos consideran como terrorismo na rúa.